A deputada socialista Patricia Vilán quixo amosar esta mañá a súa preocupación ante a situación na que se atopa na actualidade a residencia de maiores de Campolongo en Pontevedra. Esta mesma tarde, Vilán, acompañada de outros membros do partido, visitaron esta residencia para coñecer in situ o que está pasando neste centro e o estado no que se atopa. Política social e o que o propio goberno ten a Pontevedra abandonada da man de Dios totalmente, e o exemplo agora palpable é a residencia do Maior de Campolongo. Nos queremos mirar cales son as condicións de vida das persoas que están ali e a partir de aí debatir as iniciativas que xa temos registradas dende hai máis dun mes. Vilán dixo que presentaron varias iniciativas centradas na necesidade do aumento do persoal dentro do propio centro e tamén na adaptación especial de algunhas zonas desta residencia. E logo a adaptación de algunhas das salas desa residencia, por exemplo, a cuarta planta, que é onde están as persoas que necesitan 100% asistencia, pois a adaptación en todo o que o edificio a esas persoas que están, 49 persoas que están na cuarta planta, e logo que se adapte realmente a unha residencia moderna e na que as persoas que viven ali vivan dignamente. Dende o PSOE tamén solicitaron nestas iniciativas que se elabore un informe relativo á estrutura do edificio para que se determine as necesidades do mesmo. Dende as filas socialistas agardan que estas demandas sexan adoptadas ao longo deste 2018. As iniciativas que levan ao Parlamento galego dende o PSOE debateránse, agardan tamén, nos vindeiros 15 ou 20 días.